Bueno, pois boas tardes a todos. Vamos a dar comenzo ao desenvolvemento das comisións previstas para a tarde de hoxe, as previas ao pleno. Comezamos por a primeira, a Comisión Informativa da Administración Provincial, Transparencia e Emerxencias. Concretamente na mesma, como primeiro punto de orden do día, como é habitual, temos acta da sesión anterior, a aprobación, que se non hai ninguna obxección de contrario, dámola por aprobada. Sí, venga, por unanimidade, por aprobada. No punto segundo sería o cambio da data da sesión ordinaria do Pleno da Corporación Provincial correspondente ao mes de decembro e das datas das comisións informativas, como é habitual estas datas de Nadal. Entonces ten a palabra Patricia Torres. Bueno, boa tarde a todos. Bueno, como decía o presidente, pois xa é habitual que neste mes de decembro pois modifiquemos as datas tanto das comisións informativas como do pleno para non coincidir neste caso pois con datas neste caso que están vinculadas ao período navideño. Entón, a proposta sería que as comisións informativas pasen a ser o día 12, que é xoves neste caso en vez de mércores xoves, para dar tempo a que se podan tramitar porque precédenos unha ponte festiva, e por outro lado, pois o pleno sería o 20 de decembro no mesmo horario. Nada máis, grazas. Bueno, ten a palabra Marta. Sí, boa tarde. Nada, isto trátase de concederlle a compatibilidade a Jaime Pintos, que ven motivada por querer dar clase na universidade. Entonces, el solicitou a compatibilidade e temos aí o informe de secretaría e, en principio, un tema que temos que dar e que non hai máis cuestións. Se tedes algunha pregunta, pois encantados de responder. Democracia, nada. BNG. Nós temos unha pregunta, pero creo que quedou aclarada agora na manifestación da vicepresidenta, porque recentemente se solicitou un informe de quen das persoas que dispoñían desa compatibilidade e con data 9 do 24, un dos que aparecía xa en esa compatibilidade era precisamente don Jaime Antonio Pintos Pérez. É verdade que a compatibilidade procedía do ano 2022 e do que vexo aquí era para o exercicio da abogacía. Entendo que agora o que pide é unha compatibilidade distinta para o exercicio desa función na universidade. Vale, aclarado o asunto. De feito, a compatibilidade que tiña para a actividade privada, o exercicio da abogacía renunciou así. Vale, alguna cousa máis? Sí. Hola, boa tarde a todas e a todos. Nada, nos vamos a votar a favor, pero eu sí que quería facer aquí unha pequena reflexión despois de asistir na anterior sesión na que se cuestionaba cando técnicamente a persona que solicitaba a compatibilidade pois tiña todas as bendicións dos técnicos en cuanto á legalidade e, sin embargo, se montara algún rifirrafe bastante importante que algúns que estamos aquí os recordamos alrededor de un tema que eu creo que non debería de existir ese rifirrafe, decir, si técnicamente se pode permitir esa compatibilidade, pois que se permita e nada máis, simplemente esa reflexión. Moitas gracias. Se non hai ningunha outra intervención, procedemos a votar. Por favor. Vale. Abstención. Abstención de agua. Vale. Mocións de urxencia non temos. Errous e preguntas. Tampouco. Non se permite. Bueno. Me permites? Sí. Para que dirías nada. Foi a máis deso, que foi solamente por eso, Plácido. No, presentáramos no seu momento xa para que non
pero bueno, máis dun mes seguro, unha petición para que se estudara a posibilidade da tramitación de expedientes sancionadores de policía local por parte da propia administración provincial. Incluso aportábamos dous modelos existentes, un era da Deputación de Coruña, creo recordar, e outro me parece que era da Deputación de Granada ou Jaén, agora xa non me acordo moi ben cal das andaluzas era. Pero era un pouco si eso se chegou a estudar e si efectivamente de algún xeito se podería materializar. O que sei eu é que se trasladou o Departamento de Xestión Tributaria e Recaudación. Que pasa? Que estamos nun momento no que se está facendo o cambio do sistema informático, que se vai a cambiar ahora esta semana, precisamente, e teño unha carga de traballo de que a final de año bastante elevada. A partir de aí dixeron que iban valorar. Moitas gracias, secretario. Alguna cousa máis? Non. Vale, pois queda terminada esta comisión. Pois venga, vamos de novo, boa tarde a todos e outra vez, porque o cambio nas comisións, vamos ca segunda comisión, que é, sin dúbida, por contenido a máis importante de hoxe, que é a Comisión Informativa Especial de Contas, Facenda e Recursos Humanos. Comenzamos co desenvolvemento da mesma, na primeira, como sempre, a aprobación da acta anterior, correspondente ao 16 de outubro do 24, que entendo que se non hai novedades queda por unanimidade. Na segundo punto é a fixación de precios públicos de edicións do Plan Anual de Publicacións 2024. Patricia? Ben, neste caso, bueno, pois é unha proposta que fai a xefa de sección de arquivo de publicacións desta Diputación, en base un pouquiño pois, aos custos de maqueta e impresión, pois apróbanse unha serie de precios públicos de venta pois para a coedición con Fundación Jorge Jove do libro Manuel Laje Barreiros Historia Completa, que serán 57,6 máis o 4% do IBE, Delfina Rodríguez Fernández, Demografía, Familia e Reproducción Social en tierras de Celanova durante o antigo régimen, que serían 19,2 euros máis IBE, Yolanda Barrio Canal López, la arquitectura del Renacimiento en Ourense, imagen urbana, de 35,52 euros máis IVA, Rochi Novoa Vázquez, Arames e Fíos, de 10,56 euros máis IVA, coedición co grupo Marcelo Macías da obra de Luis Orero Grandal e Francisco Fariña Busto, Guías do Patrimonio Castromau de Celanova, 12,48 euros máis IVA. Bueno, neste caso, serían as obras nas que se vamos a aprobar a fixación do precio de venta ao público. Nada máis. Sí, unanimidade. Punto terceiro do orden do día, expediente número 8/2024 de modificación das bases de execución do orzamento vixente da Diputación Provincial. Ten a palabra Marta Nagua. Gracias, presidente. Bueno, pois isto tratase de facer unha modificación de crédito unha vez, bueno, poñendo en antecedentes que no mes de febreiro deste ano a Deputación firmou un protocolo de colaboración coa Consellería de Medio Rural para, bueno, pois, como xa se fixo en algunha outra ocasión, facer, bueno, pois, comprar, non, ou dar, perdón, unha consignación orzamentaria a distintos concellos para comprar tractores. E habíase deixado unha cantidade, bueno, pues, X, de 600 e pico mil euros, que despois se suplementou, se non me equivoco, con outra cantidade, e que eran alrededor de outros 600.000 euros, e agora, unha vez tramitado todo o expediente, he visto por orden de peticións que xa estaban aquí dende fai tempo de distintos alcaldes, as peticións que había dos distintos concellos, digo, por orden de entrada das distintas peticións, pois resolvese asignando a cada un dos concellos, a 12 concellos, un importe de 100.000 euros destinado a comprar tractores. Os concellos son o de Sandiás, o de Cenllo, de Monte de Ramo, Vilamarín, Lobios,
a Mancomunidade de Terras de Celanova, Beariz, a Mancomunidade de Berín, Ribadavia, Os Blancos, o Barco de Valdeorras e Laza. Un total de 1.200.000 euros, 100.000 euros por cada entidade beneficiaria e co destino da compra de tractores, tal como xa se fixo en anteriores ocasións. Nada máis. Moitas gracias. Democracia? Non. Benega? Sí. Boa tarde de novo, presidente. Aquí interesaríanos saber cantos concellos quedaron fora e, efectivamente, desde que data está sin cubrir esta necesidade, porque, bueno, sí que temos constancia de que hai concellos que, efectivamente, ainda non entraron nesta convocatoria de fondos. Sí, nada, constatar que se cumpliu por rigoroso orden de entrada estes 12 tractores que se concederon e tamén solicitar que se manteña, digamos, esta línea porque sigue habendo concellos que teñen esa necesidade, sigue habendo concellos que quedaron fora e, bueno, contamos que nas próximas modificacións ou próximas anualidades se siga manteñando esta mesma línea. Moitas gracias. Sí, contesta, señores. Sí, pois hai outro, creo que son 12, se non me equivoco, peticións a maiores, vale, destas, a última, sí, que foron entrando posteriormente. A última é a de Laza, que é ata onde chega, digamos, o importe consignado, o que había previsto, que son ese 1.200.000 euros, e a partir de aí quedan outros 12 que foron entrando e nós temos las ordenadas por distintos, ademais hai un expediente de TAO, co cual facilísimo ver a orden de entrada de cada un das peticións. E así se seguirá, que pode confirmar o presidente se quere no seu turno, pois con máis detalle. Sí, a idea é continuar, como decimos, primeiro, facer o tema é o objetivo, porque se manda que pidan por registro, entra portado, por tanto queda registrado, non hai ninguna outra cuestión. E por último, pois decir que efectivamente vamos a seguir suscribindo convenios, esta Diputación va a seguir suscribindo convenios con medio rural ata que os concellos da provincia pois estén surtidos da maneira que corresponda. Ahora mismo teríamos o ano que ven coberto, pero tamén é certo que con iso iríamos xa, esa é a cuarta entrega, iríamos a 48, estarían casi 52 nos 90, é dicir, agora estáse rebaixando xa a cadencia de entrada e calculamos que unha vez que pase o ano que ven, despois eu creo que xa non teríamos ese ritmo de peticións. Non, pero non hai que renovar, Depois toca renovar os outros. Depois hai que volveros. Bueno, de todos modos, 12 cada ano son vendibles. Vale, alguna cousinha máis? Non? Vale, pois entonces, se non hai ninguna alegación máis, procedemos a votar, sí. Por favor. Vale, unanimidade. Vale. Bueno, e vamos co seguinte punto do orden do día, que é a aprobación inicial do orzamento xeral da Diputación Provincial de Ourense e do Organismo Autónomo Inolde para o exercicio 2025. Ten a palabra por o Grupo Popular Marta Nova. Gracias, presidente. Bueno, pois nada, eu por facer un pequeniño resumen, todos ustedes a documentación do orzamento que se presentou, son 105 millóns de euros, por primeira vez se supera esa barreira dos 100 millóns de euros, a subida é de 9 millóns aproximadamente, un 9,42%. Por facer un resumo polos distintos capítulos, o capítulo de persoal, neste ano 2025 ascende a 39,8 millóns de euros aproximadamente, supón o 37,90 do peso total sobre o total dos 105 millóns de euros, e que é unha baixada con respecto ao peso que supoñía o capítulo de persoal no 2024. Neste ano incrementase este capítulo de persoal sobre o 2024 en un 3,45%, 1,3 millóns de euros aproximadamente, e motivado sobre todo pola actualización salarial aprobada polo Goberno Central e que teñen dereito, obviamente, todos os traballadores desta casa. En total, bueno, pois por resumir, vais a aprobarse aí, podestelo ver, a plantilla de funcionarios, un total de 262 plazas, 70 plazas vacantes e distintas delas convocadas nas ofertas de emprego que estamos tramitando.
na do 2022, que son 6 plazas, a de 2023 15 plazas e polo tanto, en total, quedan sin convocar un total de 12 plazas, vale, desas 70 vacantes. No capítulo de personal laboral temos 458 plazas, hai 73 vacantes e nas ofertas de emprego que temos, pois estánse en total 55 convocadas na oferta do 22, na do 23 e na do 24. Polo tanto, só quedarían 12 sin convocar, que corresponden a xubilacións de traballadores dos últimos anos. E tamén temos, bueno, pois, basicamente, estas relativo ao personal que vos poida interesar, levouse o orzamento, obviamente, a mesa de negociación, aprobouse absolutamente con maioría pola Xunta de Persoal e por todos a maioría dos sindicatos, tanto comisións como UGT xa estuveron, obviamente o CSI votou a favor e a CIGA votou en contra. Despois, por interés, creo que de personal, se tedes algunha dúbida a maiores, pois vos respondo sin problema ao final. Despois do capítulo 2, os gastos correntes en bens e servizos, pois neste ano son 25,7 millóns de euros, aproximadamente un 24,40% sobre o total, que é un pequeniño incremento de 0,24% con respecto ao ano 2024. As partidas máis destacadas, pois medio ambiente, casi 8 millóns de euros, vías e obras, maquinaria e cooperación, 4,18 millóns de euros, cultura, 3,3 millóns de euros, deportes, casi 1 millón de euros, e benestar, 1,2 millóns de euros. En canto ao capítulo 4 de transferencias correntes, bueno, pois as salteimo 3, porque, bueno, non ten moito do que falar e é o mismo co ano anterior. O capítulo 4, transferencias correntes, pois son, bueno, como sabedes, as consignacións necesarias para facer fronte ás obrigas derivadas das subvencións de gasto corrente desta Deputación, de carácter imprescindible para o funcionamento, por exemplo, do INORDE, o Consorcio de Incendios ou o de Augas de Valdeorras. E, por suposto, o Plan Cooperou de gasto corrente. Neste ano 2025, un 21,74 millóns de euros, que é o 20,69% do peso total dos 105 millóns de euros e que supón unha pequeniña baixada con respecto a 2024. Pero con respecto ao 2025 hai o peso do total baixa sobre o total, pero sí que sube con respecto a 2025, un 3,28%. O Plan Cooperou, como sabedes, 10,8 millóns de euros este ano, no ano pasado, pois 8,4. O compromiso desta presidencia por levar todo o Plan Cooperou neste orzamento. Por lo tanto, neste capítulo 4 vai a partida referente aos gastos correntes, que son eses 10,8 millóns de euros. Outras partidas a destacar pois son o fomento do deporte, 1,16 millóns de euros, acción social a concellos, o SAF, que son 1,2 millóns de euros, e novas accións da Diputación e de entidades, que son un total que suman un total de 2,3 millóns de euros. Bueno, GESE, o Consorcio de Incendios, 3 millóns de euros, e o INORDE, 2,4 millóns de euros. O capítulo 6, o investimentos reais. Bueno, pois isto, aquí sí que se fai unha inversión importante, casi se duplica, non, o orzamento do ano 2024, 9,8 millóns de euros, e que supón pois o 9,41% do peso dos 105 millóns de euros. Incremento, pois eso, que decía casi o 100%, 4,73 millóns de euros, e basicamente está destinado a augas e medio ambiente, con 3,2 millóns de euros, as vías provinciais, unha aposta pola inversión nas vías provinciais, con 4,5 millóns de euros, o parque móvil e maquinaria 680.000, e a cultura e deporte tamén 756.000. O capítulo 7, bueno, pois as consignacións destinadas ás obrigas de actividade de subvencións en materia de gastos de capital, concretamente aquí, nesta partida, pois o Plan Cooperou. Todo destinado á inversión do Plan Cooperou, 7,2 millóns de euros, a diferencia con respecto a 2024, que era de 5,6 millóns de euros, polo tanto, máis de 2, obviamente, por o objetivo de meter todo o Plan Cooperou no orzamento da Deputación dende o principio, que permite facilitar, bueno, pois toda a planificación dos propios concellos, que van a saber dende o primeiro momento, e non van a saber, que van a ter disponible dende principios de ano todo o crédito destinado ao Plan Cooperou.
Ese era o objetivo da presidencia e eso se buscou o encaixe en todo o orzamento para poder meter eses 18 millóns de euros que suben 1 millón de euros con respecto a 2024 e esa aposta pois por dende o principio de ano ter disponible ese crédito orzamentario para os concellos. Eu, tanto, bueno, o capítulo 8 xa non comento nada porque son os activos financeiros, que son os anticipos ao persoal e son os 300.000 euros que se deixan sempre por se acaso aí neste capítulo. Eu, pola miña parte, nada máis. Se tedes algunha dúda nas seguintes intervencións, pois aclaramos. Gracias. Moitas gracias. Democracia, nada. Venega. Sí, bueno, a verdade é que, evidentemente, para ter unha foto dos orzamentos hai que facer un estudio pormenorizado e recoñezo que ainda non o teño feito, pero sí que, así nos grandes datos, consideramos que son os orzamentos basicamente continuistas respecto do ano pasado. Sí que é certo que aparece un capítulo 2 que se dispara, de 79%, pasa 2,5 millóns de euros. A verdade é que iso non estaría justificado co actual IPC, supoñemos que haberá algunha causa, e despois xa nos orzamentos comparados respecto ao ano pasado sí que incluso solicitaremos algunha aclaración a maiores, porque, por exemplo, hai unha partida aluguer de edificios, incrementase nun 38%, dos 297.000 aos 272.000 euros. Son casi 90.000 euros de incremento, é unha partida que semella que se dispara e seguro que hai unha causa, pero non sabemos exactamente cal é. É verdade que despois temos o arrendamento de enxo aos poetas que baixa. Eu xa non sabía, a verdade que non sei moi ben, porque pasa de 21.500 a 1.500, pero despois sí que hai outras partidas que van a enxo dos poetas de novo por 72.000 euros, que non sei se é unha cantidade significativa, sobre todo cando é certo, eso é certo, que se reducen moito as partidas adicadas a subvencións nominativas, pero é que a enxo dos poetas entra como por dúas vías. Por un lado entra por subvencións nominativas, ou entraba habitualmente, e por outro lado entraba directamente nos propios orzamentos da Diputación Provincial. Entón, eso é un apunte que nos parece importante. En comunicacións incrementase o gasto tamén de 854.000 euros a 1.126.000, un 32% prácticamente de incremento no capítulo de comunicacións. No capítulo de gastos diversos, un 38% tamén, de 3.500.000 a 4.877.000. E en traballos realizados por outras empresas, subimos de 6.655.000 a 7.930.000, un 20%, 1.300.000 euros máis. Tamén supoño que habrá algunha causa, pero non estaría de máis indicala. Pois hai outras, non vou a ser eu aquí quen defenda as subvencións nominativas, pero hai algunha que sí que nos chama a atención, que aparezca retirada, que entendemos que irá nas modificacións, pero, por exemplo, claro, a UNED mantense, ainda que se reduce nun 50%, e, sin embargo, a Universidade de Vigo desaparece. Ainda había hoxe pola mañá de Vigo, a última xunta de goberno local, se lle outorgan as do ano pasado, as que veñan orzamentariamente no ano pasado, pero a verdade é que a Universidade de Vigo pasa dos 220.000 aos 0 euros nesta ocasión. Xa digo que entendo que isto irá a posteriori. Tamén se elimina a cooperación con Sogarpo, eu personalmente nunca entendí, pero que pasa de 500.000 euros a 0 euros. Axudas e bolsas de deportes, incrementase en 200.000 euros, un 35%, de 560.000 a 760.000 euros, mentras que axudas benéficas a asociacións varias se reducen un 27%, de 1.544.000 a 1.114.000. En gastos, tamén temos aquí un incremento do 200%, que é un incremento moi importante, efectivamente, en vías e obras, ainda que tamén entendemos que isto se mete agora, e isto, na anterior anualidade, era o que iba imputado nas modificacións orzamentarias, é dicir, movemos cromos de sitio, pero, máis ou menos, ao final, quedaremos, sí, iba... Sí,
Vale, no, pero digo que isto máis ou menos o importe das modificacións orzamentarias, o cómputo coas modificacións orzamentarias vai aos 4,5 millóns de euros. Eso é así, non creo que estou dicindo nada extraño. En edificios temos 529.000 euros e pasamos 806.000, un 52% de incremento. En maquinaria, entendo que será camións basicamente de lixo e outras operativas, e tamén porque temos un incremento moi importante, non? Un 200% prácticamente, de 672.000 a 2 millóns de euros, seguramente neste caso necesario. En mobiliario, que é unha partida non tan importante, pero incrementamos un 60%, de 223.000 a 339.000 euros. Eso, home, é unha partida que nos chamou a atención, posto que é unha partida, bueno, que é mobiliario, non é outra cousa, non é maquinaria, que incluso pode ser máis entendible. Non? E en proxectos europeos, chamanos a atención porque vai unha partida que non é polo importe, que sí que sube de 62.000 a 207.000, pero estaría ben. O que pasa é que creo entender que é o mismo proxecto que vai no INORDE, é dicir, que aparece por un lado Diputación e outro INORDE respecto do mismo proxecto, e algo que tamén nos chamou a atención. Non? Bueno, desaparece o tema de xunta e, en principio, estes son os datos. Xa digo, en algunhas cousas destas o que sí que vamos a pedir é aclaración respecto a que tema en concreto vai ese incremento de gasto. Claro, por exemplo, si en alugueres, que é o que vamos a alugar este ano que non tiveramos alugado o ano pasado, non? Porque o incremento é significativo, non? Ou en edificios, que é o que vamos a ter este ano de gasto, está previsto ese 52% máis. Bueno, pois vamos a solicitar información a ese respecto e, xa digo, e faremos as nosas aportacións para intentar mellorar este documento. En canto ao INORDE, xa saben que nós presentamos unha emenda no orzamento do INORDE para 2025, foi axeitada no Consello Reitor, bueno, pues, é o que hai, tampouco vamos evidentemente o noso voto pues, é un no Consello Reitor e non podemos aspirar a modificar a non ser que comenzamos a maioría. Bueno, faremos estas preguntas ao respecto dos orzamentos que nos presentan vostedes e faremos aportacións na idea de mellorar. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias por a súa intervención. PSOE. Sí, vamos a ver. Bueno, nós na lectura do documento, pois indudablemente vemos luces e tamén vemos bastantes sombras ao respecto. En primeiro lugar, resaltar que nos sigue parecendo excesivo o gasto en persoal. Creemos que o incremento ese non é justificativo e creemos que temos que intentar minorar o gasto en personal. Si estamos de acordo en facer un reforzo en dúas partidas que se veñamos reclamando ao longo do ano en diversos plenos e así apoiamos, que é tanto en vías e obras como no aspecto en medio ambiente. Si é verdad que en vías e obras vimos reclamando de fai tempo o plan de vías provinciales a onde se van a dedicar esas inversións en vías provinciales, a día de hoxe todavía non o temos, esperemos telo en breve para saber onde se van a dedicar ese diñeiro. E dicimos sombras porque non se veñen a cumplir demandas de acordos plenarios que tuvemos durante o longo do ano no plenario. Concretamente, habíamos acordado que se iba a incrementar a partida para conservatorios, non se incrementa. Habíamos comentado e aprobado así desa maneira crear un plan de vivienda que tampouco se contempla. Habíamos quedado realmente tamén nese 18 millóns de euros de iniciales do Plan Cooperou, pero sí nos parece que unha vez cumplido o acordo temos que dedicarlle máis diñeiro e non esperar a modificacións, ou si esperar a modificacións, pero en todo caso recollelo nas bases orzamentarias que falaremos máis tarde. Unha cousa similar ao que fixemos o ano pasado. O ano pasado habíamos feito unha modificación a base 13ª e este ano o falaremos despois xa posteriormente, pero si vamos a solicitar tamén que a mesma, que cuanto menos se
comprometa, aunque despois será maior, pero cuanto menos se comprometa unha variable non inferior a 3 millóns de euros na modificación de marzo ou febreiro ou marzo cando se faga nese incremento, porque o noso objetivo sigue sendo incrementar percentualmente o plan cooperou, porque se é verdad que o orzamento este ano sube prácticamente un 9% hasta 105 millóns de euros, pero sin embargo o plan cooperou non sube nesa cantidad. Dito isto en proporción, e dito isto, nos falta todavía un incumplimento máis, que é o INORDE. O INORDE nos entendemos que o INORDE non se pode absorber e non se pode, digamos, implementar na propia Deputación de Ourense dun día para outro, pero sí que solicitamos de maneira o máis breve posible un estudio económico, financiero e xurídico sobre como integrar o INORDE na propia Deputación de Ourense. Isto o facemos con tempo e se anunciamos que ao longo do ano que ven isto ten que estar resolto para os próximos orzamentos se leválo a cabo e facer esa transición ordenada, pero facer esa transición ao longo do ano que ven. En todo caso, faremos unha reserva de voto e nos manifestaremos no próximo pleno se se recollen ou non se recollen, digamos, estas inquedanzas que manifestamos hoxe. Moi ben, moitas gracias. Sobre turno de palabra. Marta. Gracias, presidente. Bueno, por respostar, Bernardo, o bloque. Bueno, fai un estudio, primeiro dixeches que non fixeches un estudio pormenorizado, pero logo... No, non me falta. Logo a incoherencia absoluta do BNG, non? Empezo a detallar, liña por liña, os que, pero claro, filtrou os que solo subiron os que lle conveñen. Sempre o BNG fai esas cousas, non? Por onde lle convén, digo que subiu que non me convén, o que subiu que está ben non o contou, non? Claro, entón, bueno, responderemoslle faga as súas propostas, responderemoslle sin ningún problema as preguntas que fai. En cuanto a Lugueres, pois, bueno, unha das cousas que lle podo respostar é esa partida que sube, pois, a actualización de algúns contratos que se fixeron, no caso de Correos é un deles, e hai, como sabedes todos, hai o gasto corrente fundamentalmente sube, porque sube todo, e hai actualizacións de precios que non queda máis remedio que facelos, e polo tanto o gasto sube. Hai algúns contratos que se foron licitando maior e que os precios suben e hai que respetalos. Así que eso é así a grosso modo para non, porque, bueno, apuntei algunhas, pero como despois seguiches non me deu tempo, pero, bueno, valas facer por escrito, non hai problema. En cuanto ás subvencións nominativas que se eliminaron, sí, obviamente, aínda que tamén di Álvaro que como non se mete máis o plan cooperou, para incluir todo o cooperou e as actualizacións de prezos correspondentes, como decía antes, para o gasto corrente e algunhas outras cousas que quixemos meter aquí, obviamente, pois houbo que sacar algunhas partidas que irán posteriormente na modificación do mes de abril. Non se vai a deixar de darlle algún tipo de subvención á Universidade de Vigo ou xa veremos se Sogarpo sigue, que é o máis probable que sí. Entón, obviamente, agora podemos sacar as nominativas que vemos que non son para gastar no primeiro semestre do ano e que poden esperar a despois e que veíamos agora outras prioridades. Eso con respecto a BNG. E con respecto ao PSOE, e tamén vale para os dous, que este caso o BNG non sacou o capítulo de personal, supoño que o deixará para o pleno, porque sempre hai que guardar algunhas para o pleno, e entón ese como do personal é algo moi manido, e é obvio que o saca de sempre. Pois eu vou vos a dar tres datos, non? E tres datos é o persoal da recollida de lixo, da RSU, que decidimos non externalizar, acordademos, entre todos. 4,4 millóns de euros. O persoal adscrito a zonas verdes, 829.000 euros. E o persoal adscrito a vías e obras, 11,3 millóns de euros. Estes tres servizos que se fan nesta deputación non se fan en ningunha outra deputación de Galicia. Se quitamos o persoal, externalizamos todo isto, de repente o capítulo de persoal baixa o 20%. E todos felices, pero externalizamos obras, externalizamos a recollida de basura. Vale? Entón, se queremos personal e recursos propios da Deputación e darlle servizos aos concellos dende a Deputación, non podemos quitar o persoal que ten que realizar eses servizos. E entón, co capítulo de personal e o capítulo de gasto corrente, que sempre son os máis cuestionados, neste 2025 suman
un 62,30% do peso dos 105 millóns de euros e no 2024 sumaban un 64,32. Entonces, contando as subidas de persoal, as subidas de coste de materiais e de moitísimas cousas que van no capítulo 2, baixamos un 2% ese peso sobre o total do orzamento. Polo tanto, os números e os datos son datos e aí están. Estamos facendo unha administración responsable, un presuposto responsable, cumplindo moitas das cousas que se puxeron aquí en riba da mesa. Polo tanto, está fenomenal pedir novas cousas, como pois estaba ahora dicindo Álvaro, que estudiaránse e miraranse de cara ao pleno, e pois o tema dos millóns a maiores para o Plan Cooperou, o tema do Inorde, ou as outras que comentabas, as vías e obras, o sea, que se poida criticar algo dun orzamento de vías e obras que o ano pasado iban 1,5 millóns, despois se foron suplementando, chegando un total de 7 millóns de euros destinados a vías e obras, e agora neste orzamento destinamos 4 millóns de euros, hombre, alrededor de 4 millóns de euros, eu creo que non se pode criticar moito das vías e obras. Entonces, eu creo que aí están os datos sempre se utilizan de forma selectiva e eu creo que este grupo de goberno tratou de facer uns orzamentos que amparen todas as peticións, as de todos, e sobre todo que beneficien os servizos que se dan dende a Diputación e o trato aos concellos, que era algo moi reclamado e que xa se puxo en marcha o ano pasado, e este ano se amplía para que os concellos teñan a facilidade de ter os cartos disponibles desde principios do ano. Así que, pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Democracia, non? Perdón, el bloque. Nada, eu brevemente, a señora vicepresidenta, si dou caña porque dou caña, se non a dou porque non a dou, porque, claro, como non dixe nada do persoal, só sacou buena. Bueno, entón, claro, eu, evidentemente, fago a miña labor de oposición, o sea, teño que salientar aquilo que me chama a atención. E máis, dixen vías e obras e non o dixen en sentido negativo, simplemente sinalei que o que facíamos agora mesmo era trasladar o que finalmente tiñamos o ano pasado, que as modificacións de crédito, ao momento actual. Non o dixen como algo negativo, e xa se entendeu, disculpen o equívoco. E no todo, pois sí que hai partidas aquí que son chamativas, para que vamos a enganarnos, non? É certo que cumplen co compromiso que tiña co Partido Socialista o ano pasado, de 18 millóns de euros para o Plan Cooperou, é evidente, non saben que aspiramos a máis, o manifestamos así o ano anterior tamén, pero, bueno, por lo demais, pues, efectivamente, faremos estas preguntas que nos corresponden por escrito, trataremos de decirles aquilo que consideramos que é millorable, pero, bueno, eso simplemente así un pouco a modo de chascabello, non me diga que nos portamos mal por facer a nosa función, que é preguntar. Bueno, pues prometo que prometo que non os mirei moito, e ademais que hai cousas que me faltan os datos. A ver, hai unha cousa aí que se pasou coas subvencións nominativas, non? É certo que no seu momento, ademais, foi unha iniciativa nosa como bloque, cando estaba solo aquí, que despois pedira o apoio do Partido Socialista para solicitar que as nominativas viñeran máis identificadas, non? Iso é algo que perdimos outra vez. Non o digo por estas dúas, que ao final aquí van dúas, non? Pero, por exemplo, pero non o digo por, xa digo, pero sí que é verdade, na anterior modificación de crédito, pois sí que non iba esa justificación que no seu momento se facía, despois se chegara a facer unha justificación que era todo en base aos ODS 2030, aquí vamos collendo por partidas, non foi neste mandato, foi no mandato anterior. Pero, bueno, sí que hai cousas aquí que se nos escapan, pues, por exemplo, o tema dos alugueiros e alguna cousa máis, porque efectivamente non sabemos, o que comentaba neste caso o voceiro do Partido Socialista, vale, subimos a 4,5 millóns de euros vías e obras,
pero realmente en que se van a invertir, non? Porque non temos ese coñecemento, non temos esa información. Entón, xuzgar eso sin ter a información é complicado, non? Que entendible a nosa postura, polo menos é o noso papel como oposición, non xa opoñernos, sino fiscalizar a acción do grupo de goberno. Pero, bueno, xa digo, faremos as preguntas que teñamos que facer, agardo se pode ser que nesta semana as fagamos xa, tamén faremos a nosa proposta, e a partir de aí, pois, efectivamente, no pleno, non sei se tocarei o tema de persoal ou non, queda aberto e en Alvis, vale? Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Eu entendo que a vicepresidenta pensa que sempre que falamos a oposición falamos en negativo. Entonces, non, é que entonces xa non me escoites. Eu non critiquei vías obras, dixen o contrario, que me parecía moi ben o investimento en vías e obras, que me parece moi ben que se potencien vías e obras e medio ambiente. E, por outra parte, non me fagas trampas ao solitario, é dicir, se o orzamento sube un 10%, lóxicamente o peso das demais partidas baixan. Entón, non me digas que o gasto en personal e todo demais ten menos peso relativo, porque, claro, o orzamento sube un 10%, pero o orzamento sube un 10%, se ou non. Sabe, entón, claro, nós falamos de que na Diputación de Ourense, con todo o que estamos facendo, ten un peso dun 40% en persoal. E cando me comparas con Lugo ou con Coruña, claro, estamos falando dun 27, un 26%. Entón, nós indudablemente fagamos outras cosas, pero non me fagas a trampa de que se isto sube un 10%, yo gasto de personal sube un 3,5%. O sea, en definitiva. Dito isto, é dicir, non sempre falamos en negativo. Vías e obras, o potenciamos, pero queremos saber en que se gastan esas vías e obras. É dicir, porque, ademais, levamos con esa promesa xa moitos meses, o sea, con que se nos vai facilitar, digamos, a relación de plan de estradas, de onde se vai dar consensualo, ademais, o sea, falalo e consensualo. O demais, bueno, creo que puxamos encima da mesa o tal, simplemente solicitar unha cousa. Estamos, no plan Cooperou, están utilizando os datos do ano pasado, é dicir, deberíamos actualizar os datos tanto de población como índice de envellecemento de 1 de 2023. Estamos con membros dos datos do plan Cooperou do ano pasado. Non se actualizaron absolutamente ningún. Están a data 31 de decembro de 2022, porque creo que... Por COINE, o mellor non ten máis. Sí, no, hai algúns índices que están aprobados, outros que non, pero porque creo que o compromiso que se me manifestou a min era que se collan eses datos para o plan Cooperou de todo o mandato. No. Eso foi o que se trasladou. No, creo que... Evidentemente, hai datos que si mudaron a 31 de decembro de 2023, hai outros que ainda non están publicados. Eu creo que os datos, entendo eu, que os datos de población e envellecemento se deberían actualizar todos os anos. No, tramo non, pero como vai por índice de población, o sea, o conceito, eu non recordo en ningún momento haber falado o tema de mantenerlo para todo o mandato, Pero tampouco hai ningún problema, No, ao final as cousas son as mismas, sí. Su diñeiro repártese aos O cambios diñeiro mismo, mínimos e o diñeiro... Que me refiero que nos evitamos que che veña o Concello e dice, no, mira, eu me de 1560 e tal, eu a día de tal, pois teño 10 máis, ou... Claro, indudablemente, pero creo que se xugamos A maioría. Creo que se No, xugamos pero eso os datos. podese facer a... Eu creo que neste momento, No, ten razón. Marta, pero é lógico, é dicir, Pero podemos... se nos poñemos uns criterios, manteñer os criterios, é dicir. Tenemos criterios... No, No, os criterios no, mantuvémonos, no, os iso ao contrario, actualizar os datos. Pensaba que estaba feito de acordo á última población aprobada, pero bueno, hai que confirmarlo. Os datos de superficie e número de núcleos de población non deberían ter mudado, o de índice de avellentamento da población, sí. A población, sí, claro. Actualizalos, porque... Míralo, eso, bueno, agora este é o mínimo, pero faise, actualízase. Que poden as quisquillas dos alcaldes, que me puxeron bastante de menos, de máis. Non. Sí. Bueno, a ver, Álvaro, trampas non solo facer, cada un que pense o que queira. Eu teño os datos aquí, ademais, se algo que me gusta a min son os números, digoche de verdad, e están aquí calculados os porcentaxes. E a media, o 9,42% sube fundamentalmente porque os investimentos suben un 91%. O gasto de personal sube un 3,45%, que é prácticamente o que sube a actualización salarial do 3%.
Vale, os gastos correntes Eu non digo que suba, digo son o 10,... E o peso relativo, pero que teña todos os datos. E o peso relativo con respecto a este ano baixa. Baixa con respecto ao ano anterior, Álvaro. E os números están aí, eu paso xo este sin ningún problema, que o fixen eu para min, e facémolo para os pasos sin ningún problema. E están aquí as variacións, así que baixa. E non volvas a sacar, porque eso sí que facerse unha trampa, porque cando comparamos hai que comparar dous escenarios iguais. E o escenario da Deputación de Lugo e o da Deputación de Ourense non é igual, porque eles non teñen os servicios que nós temos. Entón, Álvaro, cando se compara... Pero vamos a ver, pero, Dios mío, aquí están os meus compañeiros, aquí acabas de puxeches de exemplo a Deputación de Lugo. Bueno, Álvaro, estou no meu turno, pero eu creo que eu expliquei no claramente, temos unha serie de servicios propios aquí na Deputación que necesitan un personal. Ese personal está relacionado cos servicios que prestamos e por eso temos un casi que non é, un 39%, un 37,90% con respecto ao peso do total do orzamento. E por eso se non, sería un 20, igual que Lugo, porque si que estamos, é a mitade, xa che dixen os números, se queres paso o informe. Entón, a ver, no que se pode... falas tú de trampas, que eu esas palabras non me gusta decilas, e eu creo que están os datos aí para comprobalo, Álvaro. Entonces, bueno, eu como che digo, con respecto a túa intervención, estudiaremos as túas propostas que fixeches aquí. Con respecto a Bernardo, non é criticar a cada unha a labor da oposición, faina, obviamente, pois cada un como quere, e tú tamén tes que, bueno, pois igual que eu aguanto o teu chascarrillo, tú aguantas o meu. Entonces, é un pouco mutuo, non? E o de personal contestei no para os dous, porque total vai a salir e, bueno, xa queda contestado. E eu miraremos as vosas propostas, por suposto, e falamos de cara ao pleno. Para pechar, vamos a ver, algunha aclaración e dúas cuestións. Eu creo que con estes, da presidencia, con estes orzamentos, máis alá de axustes que hai, creo que se cumple o que fixamos as grandes líneas do acordo do ano pasado, que foran que o cooperou medrara €1.000.000, medra €1.000.000, fixémolo, correximos moitas cousas das que, algunhas disfuncións que se produciron ao longo da execución, que nos veu dado precisamente por deixar 3 millóns para abril, e despois ter que fazer unha segunda proposta, e iso, bueno, están os problemas agora de xustificación desta última proposta moi importantes, e desta maneira, pois, efectivamente, sacamos as nominativas, sacamos outras partidas que se podían prescindir e metemos 4 millóns máis en cooperación directa pos concellos con respecto ao ano pasado. Habíamos posto, o ano pasado eran 17, pero meteramos solo 13, este ano van os 18 metidos inicialmente xa, e por tanto todo o diñeiro que lle corresponde a cada concello pois poderá estar disponible desde o 1 de xaneiro para todos os efectos, tamén para facilitar a execución, e creo que non cabe maior posibilidade. Por suposto que o que se pedía de maior inversión tamén o cumplimos o ano pasado, e ao final chegou a 31 millóns de euros o que destinamos a concellos, a 31 millóns de euros en distintas cuestións, en axudas directas e despois en plas, a 31 millóns de euros, e por suposto que estamos na idea de nas modificacións, por suposto que atenderas o máximo que podíamos os concellos, que é o que nos move nesta Diputación, é o fundamental das Diputacións. Despois unhas aclaracións. En cuanto ao tema de inversións en estradas, por o que me pasan a min xa me extrañaba, o Grupo Socialista contestaron as inversións a todo o mundo, as inversións en estradas o día 30 de setembro. Despois pasamos ya en papel, pero teño do 30 de setembro, he contestado. O que é a inversión en estradas provinciales, vale? Está en estradas, está contestado desde esa fecha. Foi contestado o 30 de setembro, vale? Despois estamos a copia aí, vale? Pero me refería que habíamos quedado en falado e consensuar, digamos, distinto grupo. Non hai, vamos a ver, o que lle podo dicir é o seguinte. O ano pasado, este ano, facemos unha previsión e falámoslo sin ningún problema. O que lle podo dicir é que o ano pasado o aumento foi tan grande, son unha das cousas, como saben, que levou directamente que a cooperación. O ano pasado o aumento foi tan grande que pasamos dun millón e medio, de 3 millóns, realmente pasamos a 7 millóns de euros, e atendemos todas as peticións que había, basicamente, feitas por alcaldes, a maior parte casi todas, feitas por alcaldes, e, sobre todo, atendemos as peticións do propio servicio, non? Vale, están máis ou menos cubertas do ano pasado. Entonces, este ano seguimos na mesma línea, é dicir,
Estamos falando de peticións que fan os alcaldes para vías provinciales, que non é para outro tipo de cousas. Entón, esta carretera no meu concello está mal, esta vía provincial e tal, atendemos esas peticións e tamén as propostas do servicio. Entón, efectivamente, ahora que aprobemos esta condición non hai ningún problema en pasarlas tamén con carácter previo. Vale? Más ou menos eu creo que se atenderon prácticamente todas, porque o crecemento fora tan grande que o que había que non había tantas peticións ao final, o sea, non había tantas, casi as cumplimos todas, non? E despois, última cuestión, que tiña aquí tamén unha aclaración que me contestan. Os datos. Dime que están actualizados. Os que están publicados. Vale? Os que están publicados. Población non está publicada todavía o dato definitivo. E o de envellecemento está, os outros están. Población non. Un mundo de 2023 está publicado. Bueno, pois entonces está publicado, está datos oficiais publicados, está elevado por datos oficiais publicados. Bueno, comprobámoslo, pero bueno, en todo caso... Creo que está o 22. De poboación... Eu creo que é o 22, o 23 xa non saliu definitivo, Sí, espera que non saliron ainda as outras. O mundo de 23 está publicado. Pero o que se refere ao 22. Bueno, a mí o que nos din é eso, de todos modos... o mínimo, se hai alguna cousa, corríxese no ano que ven, corríxese, sale que non hai ningún problema. Ao final, por desgracia, perjudican a máis que a beneficio. Porque, evidentemente, máis concellos perden población que ganan, ou ganamos. Entonces, bueno, eso é fundamental. Vale. E nada máis. Bueno, pois vamos a votar. A favor? Os demais entendo que se reservan o voto ou votan en contra. Abstención. Sí, vale, gracias. Mocións de urxencia, hai aquí unha que é fora do orden do día, que é a da fixación do importe dos precios públicos de entradas ao Parque de Atraccións Pazolandia. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, como sabedes, na época de Nadal, pois temos pois o que a organización de Pazolandia, pola que pasan pois moitísimos nenos, sobre todo, tamén adultos, pero de acompañantes. A maioría son os nenos que están desexando, dende logo, poder disfrutar desta actividade que organiza a Diputación de Ourense no Paco Paz. En este caso, bueno, o período vai a ser do 26 de decembro ao 4 de xaneiro e o prezo queda no que estaba anteriormente, pero, bueno, hai que facer a aprobación do prezo público, por o público en xeral, 5 euros por entrada, e no caso de grupos promovidos por concellos ou asociacións, pois pagarían 4 euros por persoa. Nada máis, grazas. Hai que votar a urgencia desto, vale. Disculpen. Vale, a ver se está feita a aclaración. Vale, seguimos. Democracia, no? BNG? PSOE? PSOE, Álvaro, alguna cousa? Non. Votamos logo. Bueno, a favor, manteños os mesmos. Vale. Venga, gracias. Rogos e preguntas aquí, non teño ningún. Sí, dígame. Perdón, BNG, algún rogo de pregunta? Non, por eso, como non levanto a mão. Bueno, pois é unha intervención, un rogo para que se revise a tasa pola prestación do servicio do BOP. O ano pasado nos metemos un gol, creo que tremendo, pola escuadra. E me explico. Se nos vamos aos precios que se aprobaron o ano pasado aprobouse que a tasa por inserción de anuncios no boletín oficial da provincia pasaba a ser por cada caracter ou espazo en blanco de 0,05 euros. E na anterior ordenanza que tiñamos en vigor hasta ese momento era de, creo recordar, teño por aquí, de 0,80 euros por liña de publicación ordinaria. Ben, se facemos así agora un estudio rápido dos caracteres que leva unha liña, resulta que a min me dixeron ali no servicio en secretaría do Concello do Barco que veñen a ser como 70 caracteres máis ou menos de media, entre caracteres máis espazos en blanco, de media por línea.
Cando a línea nos custaba 0,80 euros, agora pasa a costar pois 4,20 euros, é dicir, subiu un 500% o prezo. Estamos falando daqueles anuncios que non son gratis, é dicir, hai unha serie de anuncios que a normativa se o permite, pero hai outros anuncios como pode ser aqueles que son derivados de procedimentos suxeitos ao pago dunha tasa, prezo público ou outro tipo de dereitos económicos, fálese de IBI, IVTM, IAE, etc., que cada vez que actualizamos calquera desas tasas hai que volver a publicar a ordenanza completa e, por exemplo, no noso caso, que temos pendientes de publicar tanto a do IBI como a de impuesto de vehículos, que acabamos de actualizala recientemente, pois pasaríamos de ter que abonar 205 euros por exemplo, para o do IBI, a ter que abonar 900 euros, 898. A do impuesto de vehículos de 180 euros a 788 euros. E, por exemplo, e así collín un caso que non é o noso caso, pero valdría tamén de exemplo, se nós publicáramos un anuncio de a creación dunha bolsa de funcionarios interinos, un proceso non é o de estabilización, sería un proceso para crear unha bolsa. Non é o noso caso que nós non cobramos tasas por participar en oposicións ou en procesos selectivos, pero se hai concellos que participan. Este anuncio que traio aquí na MAU é un anuncio que ten 34.650 caracteres, é dicir, costaría ao concello 1.732 euros publicalo. Non é o noso caso porque nós non cobramos, pero seguro que hai concellos na provincia que cobran. Eu collín e imprimín ou me busquei as tasas que ten as outras tres diputacións de Lugo, Pontevedra e Coruña. En Lugo cobran 0,15 euros por palabra, é dicir que, por bastante máis barato. Pontevedra cobra, estou falando da inserción ordinaria, de anuncios por vía ordinaria, non por vía de urxencia. Pontevedra cobra 1,55 € por liña, e a Coruña, que é o que máis me gusta, non cobra nada. É gratis. É gratis no ordinario. No extraordinario sí que cobra e tal. Entón, que quero dicir con isto? Que eu creo que hai que darlle unha volta cando, ademais, por exemplo, Coruña, polo que lín así rapidamente por encima, pero creo que así, creo que só publica electrónicamente, xa non publica en papel, e non sei se seguimos publicando en papel, tampouco, polo tanto, se non publicamos en papel, eu creo que é unha barbaridade. Eu creo que estaría ben que se fixera un estudio do que se leva recaudado, porque ao mellor estamos aí obtendo un beneficio brutal. A ver, se me permite, simplemente para informar. Sí, faltaría máis. Vamos a ver, cando se aprobou a modificación da ordenanza fiscal, se fixo precisamente porque desde o servicio se viña dicindo que era un servicio moi deficitario e que levaba moitos anos sin actualizar. As tarifas que se aplican salen dun estudo económico, o que se pretende é cubrir co coste da tasa o coste de servicio, e ainda así non se alcanza. Si é certo que sube a tarifa con respecto a que había anteriormente, sube bastante, pero bueno, tamén é certo que, por exemplo, se quita a tasa que había antes pola traducción, que antes se cobraba a traducción ao galego, agora non se cobra. Entón, bueno, o que podo informar. Vale, miramos eso. Moitas gracias por a intervención. Miramos eso, a ver como... Isto tampouco podemos... Vale. Moi ben. Bueno, pues queda a comisión terminada. Pois vamos boa tarde outra vez, vamos ca terceira das comisións previstas para esta tarde, que é a Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural. No orde do día previsto para a mesma, temos no primeiro punto o habitual da aprobación da acta da sesión anterior, que, como sempre, se non hai obxeccións, dámola por aprobada. E no punto segundo son as bases para a elaboración e execución do Plan Provincial de Cooperación
as obras e servicios municipais de Diputación Provincial para o exercicio 2025. Neste caso ten a palabra a nosa portavoz Patricia Torres. Gracias, presidente. Bueno, neste caso, pois, as bases son prácticamente iguais ao do ano pasado, con pequenos cambios entre eles, pois, o importe que se falaba antes por parte da vicepresidenta, no que se inclúe todo o orzamento do plan de cooperación dentro do orzamento, sen ter que ir, neste caso, a modificación. Neste caso, pois, vai dirixido aos 91 concellos, que son os que teñen menos de 20.000 habitantes nesta provincia, e, dende logo, pois, garanten unha mellor autonomía municipal para os municipios desta provincia. E, como decía antes tamén a miña compañeira, pois xa dende 1 de xaneiro cada concello vai a contar con esa cantidade estable, xa pode organizar de mellor maneira, incluso para aprobación de orzamentos, pois como onde vai a invertir e onde vai a gastar estes cartos, non? Ao igual que o anterior, pois o 40% da achega ten que destinarse a investimentos, e o resto, pois, ata un máximo de 60%, pois, a operacións correntes e tamén a amortización de débeda. Tamén se permite, neste caso, a contratación de persoal, que era un punto que xa o ano pasado se indicou para que quedara claro que se podía contratar, tendo en conta, pois, a modificación da lei no seu momento de contratación. Si que era importante que quedara claro que se incluían os programas de fomento de emprego neste caso. Tamén é certo que se inclúe que se podría chegar ao 100% da financiación para a amortización de débeda sempre que se den unha serie de requisitos nos que se xustifique pois, que o Concello pois, ten esa necesidade, non? En este caso, pois, que supera o 75% dos recursos correntes, un remanente de tesorería negativo, inestabilidade orzamentaria, resultado negativo orzamentario, todo isto con respecto pois, ao orzamento liquidado. Neste caso, pois, todas as inversións que se fagan e que non cheguen, neste caso, a aportación, neste caso do plan de cooperación, teria que ser por conta, lóxicamente, do Concello, e financiaránse tamén, pois, poderánse incluir, neste caso, subvencións de outras administracións, sempre cando se xustifiquen dentro do período de xustificación que, bueno, veremos máis adiante, pero está fixado de carácter improrrogable no 17 de novembro. Neste caso, ascende a 18 millóns, xa contando, neste caso, coa entidade menor de verán, e repártese a asignación fixa en 8.980.000 euros, que, bueno, como igual co ano anterior, de 0 a 1.000 habitantes corresponderían como cantidade fixa 90.000, de 1.001 a 5.000, 100.000, de 5.001 a 10.000, 110.000, e no caso de 101.000 a 20.000 habitantes, 120.000 euros. E no caso da asignación variable, que suma 8.978.899,13, teñense en conta os seguintes criterios que, igual que da vez anterior, a población o 50%, os núcleos de poboación o 20%, o índice de envellecemento o 15%, e a superficie o 15%. Neste caso, era algo que estaba desfalando na anterior comisión, pois tiveronse en conta os datos de poboación, núcleos e superficie refletidos na página web da FEGAM a 31/12/2022, e en canto ao índice de envellecemento, os datos referidos na web do Instituto Galego de Estadística da mesma data, é dicir, que é do 31/12/2022, non o dato do 1/23 é posterior. En este caso, pois, temos en conta o último día do ano 2022. Bueno, o tema das solicitudes, como sempre foi así, solicítase por sede electrónica dirixido ao presidente no prazo dun mes despois da publicación do boletín. Bueno, por un lado, presentarase o que corresponde ao gasto corrente, a amortización de débeda, por outro lado, o que corresponde ao que investimento con a definición concreta das obras ou obra que se vai a desenvolver neste caso, non? Por outro lado, lóxicamente, temos que estar todos os concellos ao día, ao corrente de todas a Seguridade Social, a Facenda, todo iso, como en todas as subvencións, lóxicamente, e, ademais, con respecto ao tema das baixas, pois as baixas, se non se xustifican, terán que ser retraídas da aportación, e se se pode, no caso de que sexan baixas en obras, justificadamente, antes do 29 de setembro, pedir un cambio para que poidan levarse a cabo, neste caso, pois, para outra acción diferente.
Decía antes o tema da xustificación, as 23.59 do 17 de novembro do 2025, e neste caso, digamos que o punto que quizáis máis cambio ten con respecto ás anteriores, está vinculado ao que é a publicidade das accións, e creo que é o convinte, porque todas as subvencións necesitan que se lle dé publicidade, e os veciños tamén teñen que coñecer, por este caso, onde saen os cartos, tanto para financiar persoal como para facer inversións de todo tipo. Neste caso, por un lado, pode ser a través de placos, folletos, páxinas web, redes sociais, incluso cando se subvenciona persoal que ten que levar roupa, que a roupa este serigrafiada, ben sexa bordados non con pegatina, se hai elementos de suministro que queden fixos, como poden ser bancos, elementos de parques infantiles, tamén, además de levar unha placa fixa definitiva, tamén levan unha pegatina. E, neste caso, por tanto, ademais do cartel correspondente, pero sí que é importante que a xente sexa coñecedora, e hai que facelo a través da publicidade, que neste caso, de quen son as inversións e quen son as entidades que financian, igual que se fan dende outras institucións, como ben sabemos. E nada, por último, tamén decir que, xa dixen antes que se incluían os 18.025.000 euros a entidade menor de verán, que ao ser menor de 1.000 habitantes dáselle a metade do que lle correspondería a un de 1.000 habitantes, 45.000 euros, e despois tamén, con respecto ao tema da asignación variable, 21.000 euros, o que supón neste caso 66.110.000 euros con 87. E, por outro lado, sí que é certo que aquí quedaría todo recollido neste plan, nas bases, sin que, a mellor despois, dentro do exercicio 2025, se poda facer algunha modificación, se pertinente, para poder incrementar, no que, igualmente, que neste caso, tamén habería que por un mínimo do 40% en investimento. De momento, nada máis, e grazas. Moitas gracias. Yo, nada, BNG. Son as mesmas bases do ano pasado. Outra brincadeirinha máis, se me permiten, neste tema da publicidade que falaba ao rematar a compañeira voceira do Partido Popular. Casi habría que poñer tamén entonces a financiación do Goberno do Estado, porque máis do 80% da financiación da Diputación procede dai, co cual, ao final, casi podemos decir que con un intermediario de por medio, pero esa financiación ven directamente do Estado. Nada, é un apuntamento, porque ao final, a verdade é que os cartéis nós non poñemos, os nosos, no Concello nin poñemos, nin inauguramos, somos así extrañísimos, rarísimos, non abrimos, e os cartéis hasta se solen meter comigo, porque o problema é que aguantan o primeiro ano así medio ben, e despois empeza a ser unha cousa ali, un pegote, que empeza a caerse a cachos, que ninguén mira, e que a verdade é que non nos acordamos despois de ir a retirar, e hasta a cousa queda bastante fea de cara á ciudadanía. Pero, simplemente con esa observación non quero ir máis alá. Nada máis, moitas grazas. Máis ben, está ben e se non ir máis alá, non liemos. Nada, PSOE. Solo para incidir un poquinho que dice Bernardo, eu en tempos tiña preparado unha moción para traer a Diputación para solicitar a eliminación da obligación de todos os cartaz de todas as administracións, porque nos enchemos os concellos de cartaz por todos lados, cartaz por aquí, cartaz por alá, e aparte que é un gasto, un cartaz dese 200, 300 euros se vale enseguida a outra historia. A mí pareceme sobredimensionado, pareceme evitable totalmente todo isto que vai aquí da publicidade. Podrán ser todo demais, porque temos os concellos cheo de carteles, depois facemos a trampa que lle poñemos a pegatina un por encima do outro e toda a historia. Entonces, obligarnos a fazer máis trampillas. O que? Os pegatinas. Non diga nada que está o interventor aquí, a ver si entendes. Eso que non coste en acta. Eso que non coste en acta, que non tal. Sí, home, sí. Simplemente, dúas outras cousiñas. Un par de ratas que son correxidas aquí, que na novena vos pasade do 2.4, 2.4 outra vez, do 5, repetimos correxido ese. Na seguinte pasa exactamente igual, falta do 2.6, aquí nesta...
Despois, bueno, xa non digo nada máis por o tema da publicidade, indudablemente. E despois, o que habíamos comentado antes no tema no debate do orzamento, é dicir, na base, na 13ª, financiamento adicional, volvemos, bueno, non digo cometer o erro, pero sí volvemos a mesma, onde pon outra vez, co longo do exercicio orzamentario, en función da disponibilidade de crédito, resultante da xestión económica da Diputación, a Corporación Provincial poderá. E non sei aquí solicitamos, vamos a solicitar que deberá poñer, a ver que o teño aquí, como ano pasado, que o ano pasado fixamos a transacción e así quedou incorporada, e a Corporación Provincial acordará unha chega adicional ao plan como mínimo de 3 millóns de euros. É dicir, cambiar a palabra poderá por acordará unha chega adicional como mínimo. O ano pasado xa a corriximos e este ano volvemos a incidir na mesma e así vamos a solicitar. Do resto, bueno, evitamos, a ver se evitamos poñer carteles e pouco máis. Alguén máis? Non. Bueno, eu simplemente, logo para rematar, a ver, isto non completamos, non desvirtuemos o que é a cuantía do plan. A ver, o ano pasado puxamos poderá, porque efectivamente, o sea, deberá, porque a cuantía era fixa, tiñamos 17 millóns, levábamos 14, tiñamos que poñer 3 para cumplir. Este ano levamos 18 e levamos os 18 xa. Entón, poderemos poñer, ou ter a vontade de poñer máis, por suposto que poderemos, pero non deberemos obligatoriamente poñer máis porque cumplimos co requisito, que son os 18 millóns que estaban previstos para este ano. O ano pasado sí que era claro que tiñamos 17 e só levamos 14. Entón, tiñamos que poñer 3 para cumplir o requisito. Este ano levamos 18 e temos xa os 18 en orzamentos. Entón, o de deberá, bueno, en fin, xo falamos, pero simplemente ese matiz, que cambia bastantes cousas. Bueno, pois votamos, non? A favor das bases. Os demais, entendo que se reservan o voto, non? Vale, gracias. Bueno. Seguinte punto, terceiro, programa de cooperación coas entidades locais da provincia de Ourense. Neste caso, o Servicio de Recollida de Animais Abandonados para o exercicio 2025. Ten a palabra José María Lago. Boas tardes a todos. O mesmo programa co ano pasado, que os custes non aumentaron de 1 euro por habitante no momento de prestación do servicio. As condicións do servicio son as mesmas na especie canina e nos gatos e na polémica que hai co tema dos gatos defínese moi claramente o que son gatos domésticos e as actuacións que se realizan, as actuacións que son de outro tipo de gatos como son os gatos comunitarios e despois as actuacións de asesoramento que vai a prestar esta Diputación no tema de colonias felinas respecto ás directrices que desde o último momento sacou a Dirección Xeral de Benestar Animal ou, bueno, do Ministerio, que son as que se recomendan. E, como decía, non vai haber modificación respecto ao custe e se repite o mesmo convenio. Moitas gracias. Moitas gracias. Deo? Non? Venega? Bueno, pois aí estamos a voltas cos gatos. A verdade é que o dos gatos sí que é unha importante labor educativa para empezar, porque o problema é que a xente non é capaz, colleu a parte da lei que lle pareceu, non esta parte de, efectivamente, non se poden eliminar os gatos, que me parece moi ben, como se facía antes. Agora, a outra parte de que non se pode dar de comer na vía pública, nos espazos públicos, esa parte seca non viña na mesma apartado da lei e esa página quedou sin publicar no boletín e, bueno, pues, temos un problema. Eu, particularmente, considero que temos un problema e neste caso a Diputación, é verdad que o domingo ainda tuve que pedir que viñeran a buscar un e viñeran inmediatamente, pero os gatos temos aí un maricumbé que nos vamos pasando uns aos outros, pero non, ao final é moi complicado porque económicamente
é prácticamente imposible de asumir, entre outras cosas. Además, nós que sí que capamos algunha colonia de gatos, resulta que o día siguiente ven alguén, se solta un e xa volves a ter o mesmo problema en riba da mesa. O sea, é algo que non ten solución, sobre todo se a xente non toma conciencia. Eu creo que aí cabría incluso solicitar o apoio de SPON, etc., e guardería de medio ambiente, para que a xente tomara en consideración que non se pode facer o que non se pode facer, porque ao final o pagamos entre todos e todas. Eu xa como anécdota, o domingo a parte do canto unha ovella, esa non me viñeron a recoller, tuve que deixar atada ali a unha árbore, porque ademais non é unha broma, porque resulta que non hai quen che dé o dato de quen é a ovella, como é mediante cotal, non é mediante chip, non podes acceder ao base de datos, e oiga, e que fago con a ovella un domingo? Pois, o mellor temos que mirar a ver se para ovellas e porcos temos algún servicio. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Boas tardes a todos. Eu, en primeiro, decir que como son de ciencia sempre me queda a cousa de que as letras se me complican, non? Pero leendo isto, vexo 3 puntos que de alguna forma necesitaría unha aclaración, por iso me refería ao de ciencias. Dice, nos casos en que a situación dos animales non permita a recollida por medios normais, pon aquí unha serie de casos, os técnicos do servicio ofrecerán ás autoridades locales a súa colaboración na elaboración de plans de actuacións que faciliten a súa captura. O sea, que quen ten os medios me vai dicir a mí que non teño os medios, como teño que facer? Non entendo ben o significado literal. Despois, dicen, siguiente, fala de outras mascotas. Fala gatos domésticos, enténdese por aqueles que viven tal. Bueno, nos casos en que sea imprescindible, propietarios fallecidos ou trasladados ou residencias en familiares próximos. Punto. Ata o momento da entrega ao novo propietario ou adoptante permanecerán na residencia onde se encontren. Na casa do morto. E quen vai atender o gato na casa do morto? Outra, dice, outras mascotas, incluído gatos comunitarios, só se recollerán animales en urxencia vital. Volvo ao mismo, é unha interpretación. Para mí, urxencia vital só son aqueles animales que poden morrer. É significado de vital sanitariamente, non, por eso digo que son de ciencias, non son de letras. Ao mellor, e dice, se requere asistencia inmediata para garantir a súa supervivencia, enfermos ou accidentados. Hai animales enfermos que non tienen urxencia vital e animales accidentados que tampouco. Quero dicir, non é por nada máis, unha aclaración desas cosas. Nada máis, gracias. Sí. Boas tardes. Bernardo, con primeira parte do que dicías, ali tamén di, primeiro que dice que se dotará orzamentariamente e non temos un duro. Vale, non hai cuartos, co cual xa sabes o custe que conleva todo isto. Vale, con respecto ao que dice o veterinario, o señor veterinario, que desto seguramente sepa máis que a min, pero este informe está redactado, esa proposta está redactada polos servicios veterinarios da Casa, concretamente, na terceira parte, aqueles individuos que por a súa situación requeran asistencia inmediata para garantir a súa asistencia. Enfermos accidentados, enténdese, enfermos que sean para morrer, non enfermos que teñan algo pequeno, é o que se entende. Por a outra parte, o do mantemento, no domicilio, é precisamente porque os gatos se sacan, como vostede ben sabe, se sacan do seu entorno, os gatos non son os animales moi territoriais, entón, sacaros do seu entorno é cando se empeza a producir problemas. Entón, haberá que buscar a forma de alimentar, mentre non se consiga esa adopción, tanto con medios municipais ou medios provinciais, para que esos gatos se podan manter, porque senón nos mantemos, van a escapar. Se escapan, empezan a producirse outra vez as colonias. Temos outro problema de generación de novas colonias, co cual temos que manter o gato hasta que se poda producir unha adopción. E na primeira parte que dice, non che podo, porque tamén son de ciencias, pareceme o mismo que pareceme que está o mellor un pouco complicado, entonces pedireille o servicio exactamente a aclaración para poder responder xa.
Se vai a intervención máis, votamos, non? A favor. Os demais entendo que se reservan o voto. Perdón, volvo a repetir. Programa punto 4, programa de asistencia a entidades locais para a xestión de servicios do ciclo da auga para o exercicio 2025. Ten a palabra José María Lago. Bueno, pois no programa de resolución da proposta de asistencia no ciclo da auga, as actuacións que se realizan a través da Ourense tense incrementada en 3 puntos que son no tema de abastecemento. As 3 últimas actuacións que serían exactamente que son os análisis de glifosato, análisis de AMPA, que é o ácido aminometilfosfónico, o análisis conxunto de glifosato e AMPA e análisis de ácidos aloacéticos, que son requírense a partir da hora nos tratamentos. O resto das actuacións son as mesmas do convenio anterior que estaban hasta ahora e o custe dos servicios verase incrementado nalgúas partidas que van determinadas por o aumento do custe que ten o servicio no sentido de aumento dos reactivos. A maioría son dos análisis, levan uns reactivos químicos que subiron nos últimos anos, levaban anos sin actualizarse os precios, e despois o aumento no tema das visitas para realizar as análisis en potabilizadoras, en abastecementos, que vai correspondendo co aumento do coste do gasóleo e do transporte. Non habería ninguna modificación máis respecto do ano pasado, e seguiría sendo os mesmos servicios, a maior desos 3 novos que vamos a ter a partir de ahora, por análisis. Moitas gracias. Yo? Non? BNG? Bueno, en xeral, este é un servicio necesario para moitos concellos, especialmente para os concellos máis pequenos que dificilmente dan coberto este tipo de servizos. E o que sí xa trasladei en algunha ocasión, e me gustaría que en algún momento se chegara cando menos a estudar, é o tema das comunidades de auga particulares, non? Porque é algo que se nos escapa, que prácticamente a nivel Estado non existe, é algo que solamente se dá pola propia formalización no territorio que temos os galegos e as galegas. E claro, é certo que quedan moitas comunidades de augas que ahora mesmo están un pouco desamparadas no que é a xestión dos seus propios manantiais, non? Cada vez a legislación, porque se fai non pensando no noso país, faise máis ben pensando en sitios onde hai unha captación de auga para todo un concello, e aquí, ao mellor, nun concello temos 40 captacións de augas distintas e esa dificultade, e despois, ademais, cando son entidades privadas que fan ese tipo de xestión da auga dos povos, pois a verdade é que o teñen francamente difícil en moitas ocasións por o nivel de exigencia tamén que está a incrementarse a nivel sanitario. Entón, bueno, eu o que solicitaría é que se mirara se de alguna forma se pode establecer algunha canle de colaboración aberta a este tipo de non son institucións, asociacións, na maior parte dos casos, de xestoras de auga dos povos. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. PSOE. Sí, gracias de novo, presidente. Bueno, pois eu tamén nos somos da mesma opinión que é un programa que é moi importante que se lles oferte aos concellos, porque evidentemente cada vez as exixencias en cuanto aos controles analíticos, a todo tipo de controles e de vigilancias ás que hai que someter a tanto a auga de consumo como as augas residuais que hai que verter ao medio ambiente. É dicir, hai que preservar a saúde da xente e hai que preservar a saúde medioambiental. E, polo tanto, pois, cada vez isto é moito máis exixente e así ten que ser, evidentemente, e, polo tanto, pois, é un programa importante.
nós, ao mellor, quizás o Barco somos o único concello de toda a provincia que está totalmente adherido ao programa porque estamos no ciclo completo, é dicir, desde o abastecemento hasta a xestión. Eu creo que bueno, pues eu creo que Augas de Valdeorras, que é un consorcio que funciona bastante aceptablemente, co cual, ao mellor, é unha idea exportable que habría que analizar e ver se noutras zonas da provincia, pois ao mellor tamén é factible implantar algo parecido, non? Eu simplemente, como chascarrillo e como anécdota, non sei se o comentei algunha vez, pero se non volvo a repetilo, no meu pueblo hai 40 comunidades de augas, cada veciño ten o seu pozo e por un camiño baixan 40 mangueras, polo tanto, aí non hai problemas de ningún tipo, cada uno se gestiona a súa agua e non hai maiores discusións entre os veciños, pero ese non é o camiño, evidentemente. E, bueno, pues o dito que é importante que se lle ofrece aos concellos este tipo de programas. Gracias. José María. Solo decir que no tema das comunidades de auga que estudiaremos o caso, estudiaremos ca empresa como podemos prestar este servicio, porque ao final sabedes que a competencia municipal da auga é municipal na maioría dos casos, e se hai algún problema, pois sería bo que estas comunidades que están legalmente constituídas e tal, poder ofertar deste servicio. Entonces falaremos ca empresa para ver como podemos mellorar o servicio. Bueno, simplemente por aportar, eu creo que o das comunidades de auga ou das comunidades de regantes, non? A ver, todos temos algunhas, por suerte creo que en moitos casos van disminuindo porque o que se trata é de que teñen un servicio e nos integran moitas veces, a maior parte das veces nos integran nos servicios municipales porque desa maneira non pagan ou pagan moito menos que a tarifa municipal. Pura e llanamente non é que este petando a porta do Concello e o Concello lle rechaza a adhesión, sino todo o contrario, nos integran porque lle sale a auga máis barata que os demais. De todos modos, por lo tanto, bueno, pues que ten o pecado tamén ten que ter a penitencia, non? Se paga menos tamén ten que ter a súa cuestión. De todos modos, indicar a isto, eu creo que non debíamos coller máis competencias que as que nos corresponden, que a Xunta de Galicia ten unha línea de axudas para comunidades de regantes xunto cas asociacións de veciños, que salen que aquí en Ourense hai menos, pero que en Pontevedra hai moitísimas. E hai unha liña, digo por se alguén lle interesa, pero é pública, vamos, hai unha liña de axudas para comunidades de regantes que saca a Xunta de Galicia para a mellora das traídas e todo o servicio de comunidades de regantes, de acordo? Entón, bueno, creo que por aí tamén xa están amparados, non? A título de aportación, nada máis. Pois, votamos, non? A favor? Ademais, entendo que se reserva un voto, non? Moi ben. Vamos co punto 5, que é a moción do Grupo Socialista para adoptar medidas urxentes contra o risco de inundacións na provincia. Entón, sei que por parte do Grupo Socialista ten unha palabra. Susana. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, como xa todos temos a moción, vou ler solo as propostas de acordo da moción. Primeira, que a Diputación de Ourense active de xeito efectivo e inmediato o Plan Emergou nos términos manifestados na Xunta do Goberno do 23 de xaneiro do ano 2023, incluindo acaídos mecanismos de información, prevención e formación dirixidos tanto aos concellos como á veciñanza, tomando en consideración o recente Plan Especial de Protección Civil ante o risco de inundacións en Galicia e Nungal elaborado pola Xunta. Segunda proposta, que a Diputación de Ourense se implique activamente e colabore cos concellos ourensáns de risco medio baixo de inundacións que aínda non dispoñan dun plan de actuación contra inundacións para a urxente elaboración e aprobación do devandito documento. Esta é a nosa proposta. Moitas gracias, sobre todo por a brevedade. O demais o temos todo. Democracia? No? BNG? Vale. PP? Tamén. Vale, perfecto. Vale. Bueno, pues entonces votamos. Veña, a favor. Bueno, e os demás reservamos o voto, vale? Gracias. No punto 6 é a dación de conta do acordo da Xunta de Goberno de autorización para a interposición do recurso potestativo de reposición
no seo do expediente de expropiación forzosa contra a valoración da resolución do xurado de expropiación de Galicia de fixación de prezo xusto dos terreos do Concello Sancionado das Viñas para a execución das obras do Plan Especial de Infraestructuras e dotación do polígono P61 da AR6 no núcleo de Reboredo, Concello de Sancionado das Viñas. Sí, ten a palabra Marta Novo. E nada, bueno, pois isto é dar conta dun recurso a raíz de, bueno, pois dunha resolución do xurado de expropiacións sobre unha expropiación, valga a redundancia, que se fixo dende esta deputación dun plan o AR6, este que di no núcleo de Reboredo, dunha expropiación dunhos terrenos e unhas persoas que reclamaron o xurado de expropiacións, e o xurado de expropiacións valorou os terreos de outra forma e aquí vimos que non estaba correcto e fixose unha alegación, bueno, interpúxose un recurso ao xurado de expropiacións para que valore novamente eses terreos. Sí, nada, simplemente engadir que a tramitación normal sería primeiro comisión informativa e logo acordo de interposición na Xunta de Goberno, pero neste caso, polo plazo preclusivo de interposición de recurso non se pude facer así e darse conta ahora na comisión informativa. Bueno, moción de urxencia non hai. Logo se preguntas. Sí, bloque. Unha pregunta que metimos pola mañá por... leo ya moi brevemente. É simplemente que isto interámonos onte, porque se publicou onte ou anteonte o anuncio, non? Entón, a Deputación de Ourense vende a anunciar o corte da estrada U0102 de Xunqueira da Ambía, ou 0108 polígono industrial de Sancionado das Viñas, ou 560, motivado polo condicionamento, mellora e integral de dita estrada. A duración deste corte está previsto, segundo anuncio en prensa, en 3 meses, desde o 18 de novembro do ano actual até o 18 de febrero de 2025. Estamos falando dun tramo que son nin 500 metros, son do PKM 0170 ao PKM 0662. Este cortes, a verdade é que semella unha duración excesiva e non se habilitan cabezas adicionais ou cabezas alternativos, digamos. En algún caso afecta, bueno, en algún caso non vai afectar a unha serie de rapaces entre 8 e 11, dependendo das semanas, cun incremento do traxecto de 50 minutos. A que se debe esta duración tan prolongada do corte e porque non se habilitan carris alternativos para o mesmo. Aí ponemos adicionais, pero son alternativos. Bueno, pois esta mañá preguntado os servicios, tiña que contestación aos servicios lógicamente técnicos, que está unha cuestión técnica. En primeiro lugar, a razón non é outra que a garantir a seguridade dos traballadores e dos usuarios, non hai outra alternativa, e a duración da obra é a duración prevista técnicamente. É certo que a intención da empresa e a petición da administración é agilizar o máximo posible e esta sempre estaríamos falando dunha duración máxima. Se a damos reducido, é así, e non hai outra alternativa, por o que nos din técnicamente desde Vías e Obras. Non lle podo decir outra cuestión máis que o que nos informan para garantizar eses. Evidentemente nadie corta unha carretera 3 meses por narices, non? Porque non hai, simplemente, é que non hai outra alternativa. Entón, esperemos que non sean os 3 meses, esperemos ya. No obstante, o servicio ten a pregunta e a contestación, é o que me dan. Vale. De acordo. Vale. Bueno. Bueno, podemos empezar, estamos todos, sí. Vamos a continuar logo ca comisión que nos corresponde, que é neste caso a Comisión de Informativa de Políticas Sociales. Negociación na primeira é o de sempre a aprobación da acta da sesión anterior, correspondente ao ordinario do 16 de outubro. Como sempre, se non hai ninguna cuestión, sería aprobada. E a segunda é a moción do BNG para mellorar a atención integral ás mulleres en situación de vulnerabilidade social e loita contra a violencia machista. Ten a palabra María. Sí, boa tarde. Moitas grazas. Non me vou estender moito porque xa, entre outras cousas, para deixar o debate para o pleno,
dunha problemática que nos vai acompañando, que parece que moitas veces a temos superada, pero en realidade non é así. De feito, cando fixemos esta moción, si a lestedes e vedes que falábamos de 3 víctimas naquel momento, en este momento temos que decir que esa cifra non é correcta, porque temos que engadir a víctima de Baiona, que tardou realmente bastante tempo en decidir se era unha víctima de violencia de xénero ou non. Repito que parece que é un tema que temos superado, dámonos conta que non é así, que con falar non facemos moito, non arranxamos moito, e ademais que temos que pensar que as víctimas non suceden só nas capitales, sino que tamén sucede no rural, e é aí tamén onde temos que incrementar o noso esforzo, tanto social como económico, para poder acabar, ou por lo menos minimizar esta lacra que nos vai acompañando casi mes a mes, casi día a día, e entón, xa digo, echamos o debate, se vos parece ben, para o pleno, e leo a adopción das seguintes medidas. Instar ao Goberno provincial a aumentar a dotación económica de partida de subvención para proxectos de entidades sen ánimos de lucro para atención integral a mulleres en situación de vulnerabilidade social, así como a modificación das bases para a creación dunha nova línea que dedique fondos para a prevención, sensibilización e fomento de igualdade de xénero. Segundo, instar a Xunta de Galiza a dedicar o 1% dos orzamentos do 2025 para a loita contra a violencia machista. E, por último, instar o Goberno provincial a que na vindeira Comisión de Política Social se modifiquen as axudas, así como a modificación do Comité de Avaliación das mesmas. Moi ben, moitas gracias. Nada, PSOE? Boas tardes de novo. Vale. Boas tardes a todos de novo. Nos vamos facer a reserva de voto para debatir no pleno tamén. Moitas gracias. Teresa? Boa tarde a todas e a todos. Moitas grazas, presidente. Ben, ainda que deixando o debate para o pleno desta cuestión, nunca será un tema superado mentres haxa unha sola muller obxecto de violencia de xénero, lamentablemente, non? Entón, nos queremos deixar, como xa se sabe, meridianamente claro que é de máxima importancia para esta Diputación Provincial, como se ten para este Goberno da Diputación Provincial, como se ten demostrado ao longo de varios programas a loita contra a violencia de xénero, pero non só iso, sino tamén a implantación e implementación de programas de promoción, prevención, formación e sensibilización na igualdade. Agora mesmo tamén nos invito á exposición do lema da campaña deste ano, Ónete eu non calo, que, como vostedes saben, o ano pasado fíxose sobre un concurso en todos os colexios da provincia contra a violencia de xénero, porque entendemos, e todos sabemos, e neso estaremos de acordo tamén, en que incidir na formación e na educación é unha das claves fundamentales para contribuir á eliminación desta lacra, como vostede decía. E en canto aos acordos, pois faremos un estudio pormenorizado e reservámonos o voto para o pleno. Moitas grazas. Moitas gracias. María, unha cousa máis? Alguén máis? Non? Bueno, pois entonces logo votamos, se parece. A favor? Os demais entendo que nos reservamos o voto, sí? Vale. Moción de urxencia non hai. Rogos e preguntas algunha? Non. Bueno, pois vamos ca penúltima comisión, que
a Comisión Informativa de Turismo, Termalismo e Medio Ambiente. Aquí, nesta comisión, temos o primeiro punto, a aprobación da acta. Sí? Vale. Pensei que quería fazer unha rectificación. Non. Entonces, nada, acta ok, falsa alarma. Moción de urxencia, non? Entendo que Rogo se pregunta se hai algo. Non. Vou levantar. Pois entonces terminamos. Porque debatimos nas outras que estas. Aquí tamén o de sempre a aprobación da acta. Ok. Moción de urxencia non hai. E Rogo se preguntas. Non. Sí, vale, venga. Vamos a ver. Vale. Vamos a ver. Máis que, perdón, boa tarde de novo, máis que un rogo é unha queixa. Na entrega do premio Ourensanía celebrouse case todo o acto en español, o sea, en castelán, salvo pequenas intervencións do presidente Rueda e do presidente desta Diputación. Sendo como é un acto da Diputación Provincial de Ourense, ese acto debería de ser en galego. A persona que presentou o acto non dixo ninguna sola palabra en galego. E máis, referiuse a Ourense como Ourense, co cual xa entendemos desde o grupo do BNG a Diputación Provincial de Ourense debería facer os seus actos en galego. Moitas grazas. Bueno, máis alá de algunha mellora que pode haber, evidentemente, que seguramente, efectivamente, na introducción o mellor se pude haber falado aí. Creo que eu, desde logo, na explicación que dei, na intervención que fixen, deixei moi claro o porqué o facía en castelán. E era que non solamente estaban ali moita xente vida de fora, que senón que había un streaming e estaban conectados moita xente de México, e nos parecía fora de todo lugar, que o idioma fora, no seu caso, unha barreira, non? Contra unha persoa moi coñecida e que México tiña, vía internet, vía streaming neste caso, tiña unha audiencia importante. Foi esa a razón. Eu creo que a defensa do galego por parte desta institución é de toda a vida e non se vai a facer máis alá de que haya fallos, e se hai fallos pedimos desculpas. Sí, contesto, por favor, claro que sí. Miren, os premios Princesa de Asturias, o idioma que se utiliza é o español. Por un exemplo, cando hai un montón de xente de fala inglesa que ve os premios Príncipe de Asturias, realmente non se ten esa diferencia. Por outro lado, falamos dun premio Ourensanía. Entón, entendo que teña xente en México, pero, a ver, é Ourensanía, non é outro tipo de premio, nada máis. Non vamos a entrar en polémicas, eu sempre digo que o idioma une non separa, e penso que facer accións desas non creo que combine, non vou a decir en positivo, non creo que unan. Nada máis, por parte do compromiso dentro da boca lingua non hai discusión ninguna, por parte de creo que todos que estamos aquí. Pero de todos modos, gracias por a súa aportación. Alguna cousa máis? Sí. Sí, unha pregunta, presidente. Simplemente, con respecto ao campo de fútbol de Viana do Bolo, recientemente aprobouse unha subvención de 125.000 euros para ese proxecto de cambio de césped. A cuestión é moi sencilla. O resto da aportación que fará a entidade, para cando ou como está previsto eso? Sí, pois, bueno, o mesmo que os outros que entraron en infraestructuras deportivas, algún quedou prácticamente xa cuberto ca aportacións que tivemos estar con esa liquidación que nos permitiu avanzar nese plan de infraestructuras deportivas, e o resto, a nosa intención, evidentemente, é facelo no ano 25 a vía modificación, para terminar con eses campos tan iniciados. Vale, gracias. Alguna cousa máis? Non?